coinciden en salientar a evolución positiva e o bon estado que presenta a maioría das especies pesqueiras en augas profundas. Todo isto como consecuencia de eficacia das medidas adoptadas nos últimos anos en relación con este sector e da propia actividade dunha flota que está comprometida cunha xestión sostible dos nosos recursos do mar. Os foros científicos salientan a valoración especialmente e a experiencia tamén galega e española na localización dos ecosistemas mariños máis vulnerables, da man do Instituto Español de Oceanografía e en colaboración con outros países. De feito, hoxe xa sabemos que foi posible cartografiar máis de 160.000 km² dos fondos mariños en todo o Atlántico, identificando aqueles espacios máis vulnerables, a partir dos cales se acordaron medidas de protección no seo das organizacións regionais de pesca. O xamento da flota de arrastre de augas profundas é o primeiro interesado en preservar a xestión sostible de todas estas especies. A xestión sostible dos ecosistemas nos que se desenvolve a súa pesca, pois desto depende o futuro desta actividade. E en coherencia con estes argumentos, non parecen acertadas, señora conselleira, algunhas das medidas que ven de impulsar a Unión Europea. Medidas comunitarias dirixidas a unha prohibición en xenérico do arrastre nestes espacios, en particular en augas superiores aos 800 metros. A pretensión da Unión Europea de ampliar estas restriccións a outros espacios onde, para o Grupo Popular, e, lóxicamente, si poderían seguir faenando barcos con bandeiras distintas a dos países comunitarios. Señora conselleira, o Parlamento de Galicia, a iniciativa do Grupo Popular e co apoio de outras forzas políticas, xa ten manifestado en varias ocasións a necesidade de defender unha modificación da normativa comunitaria sobre a xestión de pesquerías en augas profundas, para que sexa compatible co mantemento da capacidade da flota, da súa actividade económica e dos empregos que xenera. A pregunta que lle fai o Grupo Parlamentario Popular e a pregunta que lle fai este diputado é que valoración lle merece a pretensión da Unión Europea de prohibir a actividade da flota de arrastre en augas profundas en fondos superiores aos 800 metros. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Gracias, señor Balseiro. Resposta da conselleira do Mar. Gracias, señor presidente. Señorías, sin paliativos, que a valoración que facemos é claramente negativa. Digo isto porque os poucos matices que se poidan introducir virían da man da protección de áreas sensibles ou vulnerables pola súa relevancia biolóxica, ben polo tipo de contorno ao hábitat ou pola especial valía para a cría ou desove de especies sensibles. Pois ben, mesmo estas zonas quedan nun altísimo grao fora das zonas de traballo dos buques galegos e iso fala moito e ben da nosa flota que emprega artes con capacidade ou orientación a profundidades susceptibles de ser prohibidas. Teríamos máis de 300 barcos nesa situación, mesmo barcos de artes menores, e poderían estar en xogo 165 millóns de euros, o que é o mismo máis do 35% dos ingresos da nosa flota. Polo tanto, non podemos estar a favor dunha proposta que amenaza a viabilidade de boa parte da nosa flota que pode pescar en augas profundas con arrastre, enmalle e mesmo levando o asunto ao extremo como queren algúns o palangre. Mais esta proposta non é mala por unha cuestión puntual, senón por dúas cuestións. A primeira, por levar camiño de frear, minorar ou prohibir o arrastre, e nós defendemos que non hai artes nin malas nin boas, senón ben ou mal utilizadas. E se vemos casos como os das artes de deriva, mesmo poderíamos ver nese lote aparellos como o rastro de Vieira. Segunda, ten especial énfase en frear a pegada da pesca en moitos ámbitos xeográficos con outras artes de fondo e para outras especies. E senón, pensemos na bertorella, que estivo dentro desa prohibición e que se captura principalmente con palangre na nosa zona e tamén no Gran Sol.
Temos, pois, dúas cuestións que nos marcan unha tendencia negativa e temos dous aspectos que nos achegan bons argumentos para pensar o contrario. Unha, a proposta da Comisión de expandir esta posibilidade de prohibición do arrastre a augas internacionais das zonas 5, 6, 7, 12 de NEAF, abarcando de cheo a área de Hatton-Back. E dúas, a proposta xurdida en Francia de prohibir totalmente o arrastre de fondo e o seguidismo que desta proposta fixo a principal empresa pesqueira do país galo. Por iso, nós traballamos en tratar de matizar e minorar esta ameaza, sabedores de que a proposta non ten un resultado coñecido ou provisible nos efectos ambientais, xa que xa agora se evitan zonas sensibles e mesmo se reduciu a pegada do arrastre sobre as áreas de pesca do Gran Sol e tamén no Cantábrico. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora conselleira. Réplica, señor Balseiro. Moitas gracias, señor presidente, pola súa información, pola súa valoración, pero sobre todo moitas gracias pola vontade de afrontar este tema con total decisión por parte do Goberno de Galicia. Creemos que esta postura que se debe adoptar en todos os casos nos que a nosa flota, unha flota importante na Comunidade Económica Europea, que é a flota galega, se vexa afectada. Mesmo sabendo que tanto no noso caladoiro como no caladoiro de Gran Sol non son moitos os puntos onde se traballa a unha profundidade superior aos 800 metros do que hoxe aquí estamos a falar. Pero é certo, e vostede o insinuou, que algúns non defenden esta mesma postura. Algúns defenden un criterio ideolóxico trufado de pseudociencia e ambientalismo e só defenden unha parte da flota. Desde logo, desde o Partido Popular, e agora vostede acaba de confirmar, desde o Goberno de Galicia defendemos a flota no seu conxunto. Cada flota ten os seus problemas, pero nós non nos posicionamos a favor dunha flota. Posicionámonos a favor de todas as flotas galegas, porque en definitiva é capital galego e todos os que van aí, en definitiva, son, ou unha boa parte deles, non teñen tampouco por que ser todos, son galegos. Por iso, só defendemos todo en conxunto. Pero, no seu día, señora conselleira, sabe que no seu día conseguimos frear unha postura semellante á que hoxe estamos a falar. Conseguímolo frear desde o Goberno de Galicia e desde o Grupo Parlamentario Popular desde Galicia. E nós o que queremos hoxe é dicirlle ao Goberno que siga o mesmo camiño que seguimos no seu momento para, se é posible, seguir ese camiño e frear unha decisión que nos parece unha decisión da Unión Europea que nos parece injusta. E esperemos, señora conselleira, porque na próxima semana vamos... Xa está entendida a réplica, señor Balseiro. Está entendida perfectamente. Turno de peche, señora conselleira. Moito interés, pero eu sí que me gustaría poñer de... Si xa vexo que nin a pregunta nin a resposta teñen interés, pero para nós como goberno sí que temos interés en defender o sector do arrastre aquí en Madrid e en Europa, donde faga falta, e o seguiremos facendo, aínda que para vostedes non teña interés. E mire, nesta liña estamos a traballar, e nesta liña, tal como fixemos cas artes de deriva, vamos a traballar tamén con ese reglamento que intenta prohibir a pesca en zonas profundas, e para iso constituímos un grupo de traballo co propio sector que empezou a andar hoxe pola mañá. E tamén nós sempre buscamos a información do propio sector, porque eles saben mellor que ninguén como protexer os fondos e así se ven acreditando. Dispomos de datos dos científicos, porque o propio ICES nos ten dito que se reduciu a pegada do arrastre no Gran Sol en máis de 21.000 km cuadrados e no Cantábrico noutros 17.000 km cuadrados, e que o arrastre non é empregado no 74% do total da área de pesca do Gran Sol e no 85% do Cantábrico. Nós estuvemos cos representantes da Comisión de Pesca do Parlamento Europeo e lle fixemos chegar os nosos argumentos. Tamén a mesma xuntanza mantuvemos ca Secretaría General de Pesca, donde lle fixemos tamén chegar os nosos argumentos. Estaremos con outras rexións afectadas a próxima semana con Bretaña no Arco Atlántico. Estaremos co director general da DG Mare tamén a próxima semana, onde lle faremos chegar os nosos argumentos. E nós tamén queremos propoñer que...
Silencio, silencio, por favor, silencio. Silencio. Remate, señora, siga, señora conselleira, prosiga. Rematar o pleno con tranquilidade. Prosiga, señora conselleira, prosiga. Señor presidente, señorías, sí, a mí sí me gustaría que se tuviera respeto ao sector pesqueiro, porque estamos aquí intentando defender unha posición todos xuntos, sector e administración, e buscando entre todos argumentos que poidamos aportar aos órganos de decisión na Unión Europea. Nos queremos tamén que nos permitan a pesca exploratoria como se fixo para abrir posibilidades de pesca en NEAF no Hatton Bank. E por eso vamos a seguir insistindo, aínda que a algúns parece que lle molesta, que dende Galicia, ás veces, nos enfrentamos tamén co Goberno de Madrid para defender os intereses do noso sector. E así o seguiremos facendo. Máis nada, moitas gracias. Acabou o pleno. Gracias, señora conselleira. Remata aquí o pleno. Boa noite.